Bos días a todos e gracias pola vosa asistencia. É unha enorme satisfacción para min acompañar hoxe a Asociación Cultural Festas de Oca na presentación do primeiro festival Oca Folk que terá lugar o 15 de xuño dentro das festas de San Antonio. Un festival que nace coa idea de poder consolidarse en vindeiros anos e do que darán máis detalles a continuación o voceiro da Asociación, Óscar Neira, e varios responsables da organización e dos grupos participantes. Deixo-vos na súa compaña para que vos dean os detalles da programación. Solamente quero dicirles que dende o Concello axudaremos na medida que nos sexa posible a consolidar esta iniciativa. Así que animo tamén aos veciños que respalden coa súa presencia este festival. Moitas gracias a todos. Bueno, buenos días. Como sabedes, somos da Asociación Cultural Festas de Oca e vamos a presentar un pouquinho como vai ser o festival do día 15 de junio. Bueno, decir que a mediodía o habitual, misa cantada, misa rezada na honra de San Antonio, sesión vermú, actuación a cargo da Banda Municipal da Estrada, é dicir, o que se leva facendo habitualmente os últimos anos sin ninguna variación. A novedade principal está na sesión da noite. Este ano, pois, tivemos a iniciativa de facer un festival folk, Oca Folk. Foi unha idea nova, basicamente, polo que conlevan facer as festas tradicionales, que se non se conta con 3 ou 4 orquestas punteiras, pois parece que á festa que lle falta algo, non? Entón, é así unha especie de unha nova idea para intentar atraer un pouquiño máis á xente e, bueno, esperemos que lle guste. Como podedes ver nos carteles, a actuación estará a cargo de 4 grupos: o Regato do Matamulleres, Magnific Bank, Liño do Cuco e Milladoiro. A comenzo da actuación, en principio, sempre se pode retrasar un pouco, pero en principio está para as 10:30 da noite do día 15 de junio. Sí, bueno, a selección un pouquiño dos grupos fíxose tentando mostrar un pouquiño a calidade dos grupos que temos na comarca, como é o caso de Liño do Cuco, a Magnific, o Regato de Matamulleres. 3 dos grupos son daqui da comarca, mostrando pois que aquí temos unha calidade musical con uns grupos que están ao nivel dos mellores de Galicia, e intentando pois valorar, facer unha posta en valor da nosa música, da música daqui da terra. Tamén dicir que, bueno, é unha festa que se vai a facer en un lugar privilexiado, como é a Praza de Oca, a beira do Pazo de Oca, que é un lugar pois do máis prestixioso que temos aquí e do máis representativo no Concello da Estrada, e que esperamos que teña unha gran acollida e darlle as gracias sobre todo aos veciños da parroquia de Oca, que son os que financian as festas de Oca e os grupos que van a tocar. A festa do San Antonio, como todos os anos, pero bueno, intentando darlle un cambio á tendencia de non traer pois as orquestas, que non se pode chegar ás grandes orquestas porque son uns precios desorbitados, e como alternativa pois podemos botar man das nosas músicas que temos aquí na terra, que fan tanta festa ou máis como unha verbena de orquestas, intentando que se valore a música propia que temos aquí na terra. É dicir, que vai haber un aparcadoiro ali a pé da festa, que imos a ter pulpeiro, vai a ser pois buscando un pouquiño a esencia das antiguas foliadas en un sitio, xa digo, privilexiado. Despois os grupos Liño do Cuco está presentando o concerto, é parte da xira da presentación do novo disco que acaban de presentar. Temos a Xián, que ven en representación do grupo,
a Magnific Band dos Homes en Medo, que está Óscar, e temos tamén a representación do regato de Matamulleres. De Milladoiro non puido vir, pero bueno, cos daqui da terra creo que chegan para sentirnos arroupados. Nada máis, non sei se queredes decir algo máis. Eu quería, en nome da Comisión de Festas, quería dar un agradecemento especial a Iván Cimadevila, a José Manuel Pereiro e a Luís Rendo, porque sen o seu apoio non sería posible realizar esta festa. E comentar que nos están axudando e asesorando moito para levar a cabo esta festa. Eu o único que quería apuntar é felicitar a organización pola iniciativa, porque é unha iniciativa que ojalá siga para outros anos, aunque non seamos os mesmos grupos. Felicitarvos porque tedes un entorno maravilloso para facelo, e felicitarvos polos grupos que escollestes, que creo que deste no clavo, polo menos para o primeiro ano. Todos, por dar algún detalle, todos fixeron un gran esforzo, tanto a comisión como os grupos tamén, para poder participar. Fixeron un esforzo facendo unha pequena rebaixa do caché habitual, e que tamén é de agradecer. Os veciños, porque os veciños son os que financian as festas. Bueno, os veciños e anunciantes e sí, bueno, toda a colaboración, ao final de cuentas. Que maneira de botar as cousas para diante ahora é un pouquinho de todo o mundo. Verse un pouco. Sí, hai algúns patrocinadores, pero bueno, a nivel as empresas locais da zona que axudan. E nada, esperemos que aos veciños lle guste a idea. Creo que pode atraer moita xente, incluso dos Claro, alrededores, pero porque é un este pouco tipo de un cambio música gusta. cambiamos un pouco habitual e Está temos un Facebook que se creou para dar promoción. De logo é de especial merecemento e destacar ese enfoque distinto para a festa tradicional, hai un enfoque distinto para atraer xente, porque mellor tamén ese tipo de festas parecía que iban morrendo destinadas só a un público determinado. Isto abre as festas a xente nova e, bueno, sempre que é un ambiente que axuda máis a participar. Se hai xente nas festas, a xente se anima, a xente tira pola xente, está claro, nos actos. Entonces creo que é un enfoque moi acertado, hai que darlle enhorabona aos organizadores deste evento, neste sentido.